David Pintor ven de publicar dúas novas obras. El como bo ilustrador, na primeira delas, A gran aventura de Nara, pois o que fai é o que mellor sabe, que é debuxar. E a partir de simplemente ilustracións, imos seguindo pois esa aventura de Nara, unha nena que a partir dun globo é capaz de percorrer medio mundo e correr unha chea de aventuras. E despois, nesta outra obra, A miña árbore secreta, cunha pequena guía só dunha frase en cada ilustración, David Pintor fálanos dunha rapaza que é a protagonista e da súa árbore secreta. Como a árbore vai pasando a través das estacións e ela vai contando o que significa para ela esa árbore, porque é unha árbore moi especial, A miña árbore secreta.